Axuda, por favor, axuda. Manolo, que tes? Que che pasa? Manolo, di algo, di algo. Un vaso de auga, un vaso de auga. No parque hai. Pero que é no parque? No parque. Que é no parque? Que hai no parque? Unha bomba. Hai unha bomba. Ai, no parque, unha bomba. Dios mío, unha bomba, os nenos. Nós teños nenos no parque. Hai os nenos no parque, por favor. ¡Se llama policía! Hai os nenos no parque, por favor. Ai, Dios mío, os nenos. Hai unha bomba no parque. Unha bomba! Onde? Unha bomba! Onde ha habido? Dille un día bicho, onde? Hai un paquete no banco. Ali onde os rapaces. Aí no banco, hai un paquete. Había un rapaz moi raro, Ali, deixouno ali, por favor. Eso é a bomba. Deixaron no banco. Sí, ali. Deixaron ali no paquete. Posible bomba no Parque San Francisco. Repito, bomba no parque. Está ali. No, por favor. Está ali. Atrás. Señora, por favor. Está ali. Pero unha bomba, pero... Espera. Pero mire, que unha bomba. Está ali. Seguro que unha bomba. Señora, por favor. Mire. Que se ve desde aquí. Veña, todo o mundo fora. Aléxense. Veña. Atrás. Es muy peligroso, por favor. Atrás. Es muy peligroso, por favor. Derecha. Atrás. Aléxense. Atrás.